Manifesto. Imos ao gran. A endometriose doe. A endometriose incapacita. A endometriose cambia vidas. Pero nós tamén podemos cambiar a nosa historia. Cando nos din que a dor é normal, aprendemos a escoitarnos a nós mesmas. Cando nos deixen sen respostas, buscamos información e compartímola. Cando nos fan sentir soas, atopamos refuxio e a unión. Somos mulleres con endometriose e sí, seguimos na loita para que nos escoiten, para que os diagnósticos cheguen antes, para que os tratamentos melloren e para que a sanidade pública nos dé a atención que necesitamos. Pero sabemos que non podemos quedarnos só niso, porque hai moito que podemos facer por nós mesmas, sen depender de ninguén. En Querendo levamos 10 anos demostrando que xuntas somos máis fortes, que os nosos cafés non nos van curar, pero sí nos axudan a estar menos soas, que a información que compartimos pode ser a diferenza entre anos de sufrimento ou un diagnóstico a tempo, que apoiar a quen chega detrás de nós é un acto de solidaridade e resistencia. A endometriose roubanos moito, pero non nos vai roubar a voz, nin a forza, nin a determinación. Por iso, hoxe máis que nunca, dicimos ben alto, querendo un café para que ningunha muller con endometriose volva a sentirse soa. Unha dor compartida, porque cando nos unimos a carga faise máis lixeira. Endometriose para que o mundo coñeza esta doenza e deixe de ser unha enfermidade invisible. Imos ao gran porque non imos parar ata que as cousas cambien. Estamos aquí, estamos xuntas, estamos dispostas a cambiar as regras do xogo, porque as persoas que veñen detrás de nós non pasen o que pasei eu. Sí! Por derrubar o mito de que a regla doe. Sí! Por un diagnóstico médico precoz da endometriose. Sí! Por unas verdadeiras unidades multidisciplinares para a nosa doenza. Sí! Porque hai moito que podemos facer por nós, autocuidado, deporte, alimentación. Sí! Por unha atención sanitaria pública de calidade e sen violencia obstétrica. Sí! Por unha mellor formación dos nosos sanitarios sobre a endometriose. Sí! Porque haxa maior gasto en investigación e se coñeza a causa da nosa enfermidade. Sí! Porque o Goberno da Xunta cumpra co acordado na moción de censura aprobada por unanimidade no Parlamento de Galicia sobre endometriose fai 10 anos. Sí! Por seguir loitando outros 10 anos e os que fagan falla. E Sí. sempre ¡Querendo!